Bueno, pues nada, pues muchísimas gracias a todos os asistentes, sobre todo os medios de comunicación, porque son os que van a espallar nosas propostas, entonces, para que chegue a maior número de xente posible. Bueno, neste acto, bueno, estamos, vou empezar por abaixo hacia arriba. Estou eu, que son xa sabedes, Germán García Vila Arias, son o voceiro do Grupo Municipal Socialista en Viana, secretario da Xunta Local. Acompáñame Isaac Pérez Vidueira, que é o secretario de Organización da Xunta Local de Viana. Logo está o secretario de Organización a nivel provincial, que é secretario provincial Rafael Vidariño. Está aquí Elvira Lama, que son diputada na Diputación, Tino, e nada máis. Bueno, pues nada, Sergio que forma parte da nosa Xunta Local. Bueno, o motivo desta xunta é para explicarlle qual é a postura do PSG ante os acontecementos que están ocorrendo no Concello de Viana. Primeiro que temos que decir que isto non é unha roda de prensa para facer un relato contra naide, é simplemente para que a veciñanza teña un reflexo fiel do acontecido en Viana desde que foran as eleccións pasadas. Esta xunta tamén foi debatida en Viana, non foi doado chegar a un acordo de convocala. Por qué? Porque consideramos que este pim-pam-pum entre as forzas progresistas o que é un tiro no pé de cara a un posible goberno alternativo. Entonces queremos por fin a este pim-pam-pum, é dicir, de ti máis. Esta é a última tema que vamos a tratar, vamos a explicarlo fielmente o que ocorriu e que despois a xente poda sacar conclusións. Entonces aquí vamos a entregarvos un resumen de todo o acaecido ao longo do ano 2023 hasta a data. Primeiro, vou porvos en antecedentes de como surgiu todo isto. No día 16 de xaneiro, un pleno en Viana, en ese pleno levaban unha modificación de crédito que non se aprobou, e que nós, como Grupo Socialista, dixémoslle que podíamos aprobala se a negociaban con nós esas facturas que eran do ano 2024 para pagalas con o diñeiro do ano 2025. Podíamos negocialo. O alcalde ante eso sentiuse como acorralado e fixo unha manifestación bastante forte dicindo que, bueno, que presentáramos a moción de censura, que se non aprobábamos nada, a él daballe igual. Bueno, pois eu sentíme apelado e fixe públicamente un manifiesto no mismo pleno onde dixen que nós estábamos intentando facer eso, que o desgoberno de Viana tiña que terminar, pero había problemas con unha forza política, que neste caso era o BNG, que puña unhas condicións que eran inasumibles e que, por tanto, non había alternativa. Ante isto, 2 días despois, fixemos unha nota de prensa. Nesa nota de prensa sí que convidamos xa públicamente ao BNG a que abandonaran as súas ansias de poder por manter a alcaldía e negociaran con nós unha proposta de goberno alternativo, repartíndose a alcaldía 16 meses para o BNG e 12 meses para o PSDG, tendo en conta que isto foi no mes de xaneiro. Vale, pois entonces ante esa nota que nos sacamos, o BNG reaccionou, o Secundino, o seu portavoz, cunha manifestación dicindo que, bueno, que todo isto se adiantará por este medio de comunicación, na prensa, que non tiña información de nada desto. Entonces, bueno, ya me manifestou de que non habíamos tido ninguna reunión, nada máis que a do ano 2023 para formar equipo de goberno. Entonces, como isto non é certo, nós tomamos a decisión de facer unha exposición de datos, non de relato, de datos cronolóxicos do que ocorreu. Entonces temos aquí na nosa outra banda a ver de cuáles foron as xuntanzas que mantivemos. Nos mantivemos no ano 2023 e 2024 reunións co BNG. No mes de febreiro e marzo, aí tedes as datas, non? En esas 3 reunións que mantivemos, con voceiros e parte integrante de ambos partidos, a nosa proposta foi sempre a mesma. Había que repartir a alcaldía e formar un goberno alternativo, repartindo tamén concellerías. Nas 3 esas reunións, eles tiveron que debatiron na súa xunta local e a conclusión a que chegaron era que sí, que había que formar un goberno alternativo, pero que tiñan que ter a alcaldía en exclusiva durante todo o tempo. Como nas 3 xuntanzas a conclusión foi a mesma, deixamos de xuntarnos
e xa non houve máis contactos, hasta que se produxo esta nota de prensa nosa. Ao producirse a nota de prensa nosa, eles dixeron públicamente de que se habían enterado e que non habíamos mantido ninguna reunión e que habían sido enterados por esa nota. Claro, eso non é certo, porque o día 15, o día anterior ao pleno, o día 16, eu fixe unha chamada persoal a Secundino, dicíndolle que en vez de consensuar posturas comuns ante as propostas que iban a levar ao pleno o Partido Popular, o que cumpría era for prin o desgoberno, porque o mismo alcalde estaba dicindo de que non se sentía con capacidade para sacar os temas adiante. E propúxenlle ter unha reunión, manter unha reunión para chegar a un acordo alternativo. El dixo que non había ningún tipo de problema, pero que a súa postura xa coñecíamos, que era o BNG manter a alcaldía en exclusiva. Vale, pois entonces deixamos de falar, xa non volvemos a ter ningún contacto. Logo sacaron unha nota de prensa dicindo, bueno, aquí está máis explicado. Logo nos tuvemos unha reunión en Ourense, porque o que eles decidiron cando foi a nosa presentación o día 25 de xaneiro que lle presentamos a proposta era a mesma que lle habíamos dito telefónicamente: formar un goberno alternativo repartindo as concellerías e a alcaldía 16 meses para o BNG e 12 meses para o PSOE. Eles debateron na xunta local, non se puxeron de acordo, e qual foi a decisión que adoptaron? Trasladarlle a responsabilidade da decisión aos seus órganos de dirección. Así o fixeron, os órganos de dirección do BNG puxose en contacto cos órganos de dirección do Partido Socialista de Galicia, e nesa xuntanza que se fixo en Ourense acordouse aceptar a proposta do Partido Socialista de Galicia, concretamente do PSDG de Viana do Bolo. Aceptaron a proposta e quedamos emplazados a xuntarnos o lunes seguinte, isto foi un mércores, en Verín, para facer o reparto de concellerías. Esa decisión trasladanlla ao BNG de Viana, a xunta local, e sin saber por que nin por que non, a xunta local do BNG non acepta esa decisión. Póñense en contacto a nosa dirección, que a dirección deles, o luz pola mañá, para ver a que hora nos xuntábamos en Verín, se xuntaban en Verín, perdón, e manifestalle que teñen que vir a Viana para reunirse que a xunta local, que hai un problema. Veñen a Viana, falan, e ao final a decisión que toman é deixar fora o acordo que había aprobado a dirección e nos iban a pasar unha nova proposta. Pasan unha nova... As datas todas están aquí expostas que volvamos a dar a todos. Pasan a proposta que é a seguinte: aceptan formar un gobierno de coalición, aceptan eles ter nos un ano de goberno e eles o resto, que xa non sería 16 meses porque xa transcurriu un mes, e poñen unha condición, e a condición é que o voceiro do Grupo Municipal Socialista non pode ser nin alcalde, nin teniente de alcalde, nin formar parte do equipo de goberno. Nos collemos esa nota, dixémoslle que daremos resposta, sentámonos na nosa sede, debatemos durante varios días, porque é unha decisión complexa, e aceptamos ese invite. É dicir, eu estaba disposto a renunciar á alcaldía, a teniente de alcaldía e a formar parte do equipo de goberno. Ante eso temos que buscar unha alternativa, e a alternativa é quen pode ser o que tome a alcaldía do grupo do Partido Socialista de Galicia. Falamos de correr a lista, e chegamos a toparnos cun inconveniente, que o tranco qual é? Que a nosa lista, todos os que a forman, están traballando, é dicir, teñen compromisos laborais, e non poden adicar o tempo necesario ca súa presencia no Concello de Viana para atender todos os problemas e a xestión, que é algo moi laborioso. Eles teñen a solución, porque teñen dous concelleiros que sí poden estar no Concello. Nós non temos a ninguén. A única persona que pode estar no Concello son eu. Se non podo estar xestionando o Concello, que facemos? Eles teñen dúas persoas que poden estar. Nós non temos a naide que gobernan, eles solos. Cal é a conclusión de todo isto? De que é unha maneira moi fácil, moi sencilla de decir sí ao noso envite, posto que foi un envite público, dicindo que o desgoberno merecía un esforzo por nosa parte, teñen que decir sí. Pero a mellor forma de decir sí, querendo decir non, cual é? Por unha condición inasumible. Non é unha condición que nós non aceptamos desde o punto de vista de alcaldía. Sí que aceptamos a renuncia miña, pero temos que buscar unha solución. E a solución é ter xente para poder estar no Concello. Se non a temos, decae toda esta proposta.
En realidade, non están dicindo que queren facer un goberno alternativo. Se poñen un inconvinte que non é asumible, non podemos dar solución. Este é o relato do que ocorreu. Non queremos decir unha roda de prensa contra naide, pero sí que queremos que a veciñanza de Viana saiba os acontecimientos cronolóxicamente, de maneira fehaciente. Isto non é un relato, que é o que teñen que transmitir eles. Esta é a realidade, é a verdade do acoecido. E pódese comprobar. As xuntanzas que eu digo aquí que hemos mantido están gravadas de mutuo acordo. Por tanto, ante cualquier dúbida, pódense amosar. Repito, nosa postura foi sempre a mesma. Dar un goberno alternativo a Viana porque é un verdadeiro caos o que está ocorrindo. Non hai presupostos. Non os levaron ainda. Presentaron no curso do ano 2023, presentaron os no mes de julio. Uns presupostos que hai que presentar para telos en vigor o 1 de xaneiro de cada ano. Ahora ainda non os teñen presentados. Non negocian con nós nada. Non teñen sacado a concurso o tema da axuda no fogar. É dicir, non pagan subvencións que poden pagar. Utilizan sempre o mesmo argumento de que nós non os apoiamos. Ante eso, temos que facer un esforzo. Pedimos ao BNG que recapacite, que se están de acordo en facer un goberno alternativo repartindo as alcaldías e as concellerías, que non poñan un inconvinte, que non poñan algo que é imposible de cumprir, porque senón en realidade non vamos a poder achegar a ningún término. E esa é a solución. Seguimos dándolle tender a mão para que cheguen a un acordo, que acepten o proposto. A parte do que nos sorprende é que cando toman unha decisión e logo non trasladan a responsabilidade desa decisión os órganos de dirección, unha vez que os órganos de dirección aceptan, por que eles non aceptan o que delegaron eles? Non o entendo. Non o entendo. Eu creo que o que estaban pensando eles, que os órganos de dirección iban a decir o mismo, é dicir, que a alcaldía en exclusiva. Pero entendo que neste caso foron moito máis responsables que está sendo a xunta local do BNG local. Han sido moito máis responsables e importoulle moito máis que a esquerda sea unha alternativa en Viana. E nada máis. Cualquier pregunta, estamos para ampliar aquí información. Cal será o seguinte paso? Perdón? O seguinte paso. Vale dar un plazo para reunirvos, porque entendo que seguides en actitud negociadora. Claro, a nosa actitud é esta mesma. Teñen unha proposta que foi aceptada pola dirección, reparto de alcaldía e concellerías nos un ano e eles o resto da legislatura, teñen esa proposta. Foi aceptada pola dirección. Entonces non entendemos cual é a outra proposta, é a definitiva. Pero claro, se eles poñen como atranco de que non podemos gobernar, ou eles recapacitan e quitan esa exigencia, anulan esa exigencia, ou non é posible facer un goberno de coalición. Porque pregunto, quen traballa no Concello de Viana se só podo estar eu? Non temos outra solución. Entón, non se poden por pegas, é mellor renunciar un pouco a estas cousas por un bien común e maior, que é o benestar de Viana. Porque, de verdade, hai un desgoberno total. Quedan 2 anos, hai investimentos para facer moi importantes. Está o plan Cooper-Ourense, que iso vai a significar unha chega de dinheiro a Viana nestes 2 anos ou 3 anos de 700 e pico mil euros. Están investindo en obras innecesarias. Hai 800.000 euros investidos nunha plaza de abastos que está pechada de fai 1 ano e pico. Hai xente que solicitou locales para instalarse ali, non lle respostan. Preguntei onte no pleno se habían recepcionado a obra, díxome que sí. E preguntei qual era o problema entonces para pôr en funcionamento a plaza de abastos, para responder a xente que pide instalarse ali. E a resposta foi que temos que xuntarnos e fixaron as tarifas. Pero a que espera 1 ano. É dicir, hai un desgoberno total. Como continuemos así, as forzas alternativas de progreso témolo moi negro en Viana. Pero o problema non é iso. O problema é que en realidad vai a telo máis negro son a veciñanza de Viana. Porque os seus problemas van a quedar sin resolver. E despois, o futuro non é nada halagüeño. Porque entendo que nas próximas eleccións a xente que nos votou ao progreso, é dicir, a xente de izquierdas, vai a pensarse moi ben que fai co seu voto. Ese é o tema. Desde Ourense, como será? Bueno, a verdade é que é fácil de entender, non? Trátase de poñer unha condición que non se pode cumprir para entonces evadirse de cumplir justamente un acordo que está respaldado por a dirección do partido, neste caso do BNG. É dicir, hai unha decisión, esa decisión é imposible de cumplir, sábeno ben. Entonces,
non poden pretender quedar ante a cidadanía como defensores de Viana cando realmente o único que son defensores do seu núcleo de poder local, que nin siquiera a nivel provincial teñen ese respaldo, non? Entonces, debería vir o sentido común, xa que non siguen por lo menos as directrices do partido, pero vir o sentido común de defensa dos veciños e das veciñas de Viana, porque obviamente non poden solicitar unha cuestión, neste caso unha condición que non se pode cumprir, porque deixarían, lóxicamente, ao Grupo Socialista sin posibilidade de exercer a alcaldía. Entonces, pues bueno, de que estamos a falar? Eles queren únicamente ter a alcaldía en exclusiva e impedir que o Partido Socialista chegue á alcaldía. Por qué? Bueno, parece que é un interés político, non? Seguramente son conscientes, como somos conscientes nós, de que Germán é un moi bo candidato, é unha persoa, ademais, querida no Concello, pero iso non pode ser o que iniba o BNG precisamente de darlle un goberno de progreso a Viana, non? Falamos dun excelente candidato, dunha persoa, ademais, que está soportando incluso trabas difíciles de explicar, é dicir, que o seu candidato, por cuestións legais, non poda encabezar unha lista, non pode leválos a que, xustamente, como hai outro candidato que é o número 1, que non poda tamén ocupala, non? Por que non o fan entonces co número 2, co número 3? A mí lembrame moito unha condición que me puxo no seu día o Partido Popular no Concello de Ourense, cando me exixiu que eu me apartara tamén da alcaldía e despois cando eu dixen que me apartaba da alcaldía que entregase a acta, non? E se houvese entregado a acta houberan posto outra. Parece que o que se trata é de poñer condicións que non se poden cumprir para públicamente lavar unha imaxe e dicir, nos intentámoslo, pero o Partido Socialista non quixo. O Partido Socialista quere. É capaz de entender e incluso de decir, bueno, se fora posible nos aplicaríamos esta condición antidemocrática e inasumible, é dicir, unha persona elexida de número 1 dunha lista que outra lista sin ningún tipo de xustificación, que podía ter algunha xustificación, non? Poñamos por caso, pois, é unha persoa que ten un problema ca lei, é unha persoa que non ten prestixio profesional, é unha persoa que non se coñece precisamente por a súa valía, pois creemos que non é apropiada. Non poden dicir eso en ningún caso de Germán. É unha persoa competente, unha persoa absolutamente honesta, unha persoa querida, a que apartan únicamente con o obxecto de que non chegue á alcaldía. Porque de chegar á alcaldía, pois entendo que os seus obxectivos políticos veríanse danados. Pensan en clave de partido local e non pensan en clave nin da veciñanza, nin do que pasa na provincia. Por tanto, todo o noso respaldo, neste caso, para Germán, para o seu compañeiro, para Viana en xeral, todo o respaldo do partido, ademais, para un acordo xusto, e a nosa chamada de atención ao grupo local de Viana, do BNG, para que esa sensibilidade e esa defensa dos veciños pois é o que se poña en riba da mesa e que se permita chegar a un goberno de progreso, que ten que chegar sí ou sí, a non ser que eles o impidan, pero se o impiden, que o fagan con razóns, que non o fagan con disculpas nin condicións inasumibles, que ao fin e ao cabo o único que fan, como moi ben di Germán, é danar os veciños e as veciñas. Vos xa non seguides exixindo que Secundino non sexa o alcalde? Perdón? Vos xa non seguides exixindo que Secundino non sexa o alcalde? No, nós como tuvemos a xuntanza cando estuvo a xuntanza cos órganos de dirección en Ourense, xa preguntaron, ningún tipo de problema había, ningún tipo de problema. No, pero que non pode, legalmente. Pode, sí que pode. Legalmente, sí, non. Legalmente sí pode, renuncia a ser diputado. Correcto. Bueno, vale, renunciando a ser pues que renuncie, claro, pode facer. Pero son cosas distintas, que el poder pode. El poder pode, correcto. Claro, sí. Pero non lanzamos ese órdago, eso é unha decisión deles. Na primeiras negociacións vos si puxestes esa condición, claro. Xa non mantedes esa condición. Non, ninguna condición. Xa saben eles desde fai moito tempo que non poñemos ninguna condición. Que eles organicen o seu equipo de goberno como queiran. E nos organizamos non como queremos, como podemos. Eles teñen e tiñan a unha candidata que era a número 2, Emilia Somoza, concellera en Berín, capacitada, para se non podía estar Secundino, podía estar ela. Nos, a única persona que temos non capacitada, sino con disponibilidade laboral para poder estar no Concello, é o portavoz. Non temos outra persoa. Se eles forman un equipo de goberno que é unha exigencia de 2 persoas, eles teñen 2 persoas para poder estar. E por atrás terá o asesoramiento de quen sexa. E que non temos a naide para poder estar no Concello. Eu creo que que siguen ca mesma teima. É dicir, unha disculpa moi clara. Nos queremos a alcaldía, pero ahora temos que aceptala o que propón o PSOE, que é repartila. Pero vamos a por unha condición para que teñamos a alcaldía, e é que Germán non pode estar. Entón, quen é o alcalde? O BNG. Iso está claro. Nos formaríamos parte do equipo de goberno, pero que a alcaldía do BNG. Entón, eu entendo de que isto é unha postura clara desde o principio que non queren que haya un goberno alternativo. Por que motivos? Porque non pode estar o cabeza de lista deles. E entenderán
que xa sabes que nesta vida hai persoas que se sinten o ombligo do mundo e pensarán que é unha maravilla de persoa e que os demais non son válidos. Non o sei. Nos de logo non consideramos eso. Nos parecenos un grupo estupendo de BNG, igual que o noso. E cualquier persona que formaba parte da nosa candidatura está capacitado para exercer a alcaldía. Unha cosa é estar capacitado, e outra cosa é poder. No noso caso non podemos. Non sei que máis esforzo podemos facer para cambiar o goberno de Viana. Renunciar eu, sí, por suposto. Pero qual é a alternativa? Que non la den eles, porque non a topamos. E que alcaldable propoñían eles? É que non o sei. Claro, é unha cousa deles, non nos dixeron nada. Só dixeron un equipo de goberno formado por 2 personas e 2 personas. El non pode ser, o voceiro deles, e eu tampouco pode ser. Entón, eles serán, desas 2 personas, unha cualqueira. E nós teríamos que buscar outra, e non a temos. Temos para ser de alcalde, pero non temos para exercer de alcalde. E aquí non é o título, é o traballo diario no Concello. Recibir a xente, moverse nos povos, ver as carencias que hai. Eso é traballar nun Concello. Eso requiere tempo e disponibilidade. Eu teño todo o tempo do mundo, son unha persona xubilada. Os meus compañeros non, son traballadores que iban a dedicar parte do seu traballo ao Concello. Parte, non na súa totalidade. Parte, sería 1 hora, 2 horas, e eu o resto. Todo o día, perfecto. Eso estaba xa preparado. Pero claro, ante a exigencia que les poñen, desbaratouse, nos veuse nos todo abaixo os nosos cálculos. Entón, queremos que perciba a ciudadanía ben claro, que nos hemos posto toda a nosa parte. Se que máis aquí, el dice que non hai reunións. Están aquí todas as xuntanzas, 6 do 2 do 24, 29 do 2 do 24, 19 do 2 do 24, xuntanzas con eles. Propóndolle sempre o mismo, e eles, no, alcaldía en exclusiva. É que non. Desmontamos todos os argumentos. Eles pretenden deixarnos como persoas que non fixemos nada por cambiar o goberno de Viana, e nos fixemos todos os pasos. Pero eso sí, o que non podemos facer é renunciar aos nosos votos. Se temos 3 concelleiros, repartir a alcaldía é o mínimo posible. E hai que ter en conta de que nos dimos a alcaldía ao BNG en 2 legislaturas sin nada ao cambio. Foron alcalde gracias a nós sin nada a cambio. Hombre, é de justicia ahora que estamos en igualdade de condicións que nos den algo, aunque sean as migajas, pero que nin eso nos dan. E ante a súa proposta de que sempre eles tiñan 37 votos máis que nós, xa lle diximos, nós 12 meses e vos 16. Nos menos tempo que eles. Eu creo que ese invite que lle fixemos foi o que os levou a ter que aceptalo. Pero claro, buscan ahora trancos. Eu o que volvo a repetir, se eu mañá tomo a decisión, perdón, nos un grupo toma a decisión de trasladar a nosa dirección unha decisión, temos que aceptala. Primeiro porque é a dirección, e segundo porque nos delegamos a responsabilidade neles. A súa dirección acepta e eles de repente dicen que non, que me expliquen como é posible. Non o entendo. Ten que haber un ansias grandísimas de que o PSDG non poda ter parte da alcaldía de Viana. O seu temor non sei qual é. Nos sentímoslo moitísimo, a veciñanza ten que saber que vamos a seguir traballando. Vamos a tratar de facer propostas a Viana que estamos facendo en todos os plenos, levando mocións, facendo preguntas, para que de cara ás próximas eleccións teña unha acción que elexir, que non se sintan desamparados. E a elección nos vamos a demostrar que poden confiar, siguen confiando nos. Cos seus votos non van a ser valeiros, non van a ser valeiros, van a permitir un control do goberno actual e van a permitir que o noso traballo lle permita confiar en que vamos a ser alternativa para as vindeiras eleccións. E creo que é o que temos que facer, explicarlle a Viana. Por iso nos costou traballo tomar esta decisión, porque este pim-pam-pum é malo para as forzas progresistas. Nos pegamos un tiro no pé. Pero tamén chegamos á conclusión de que a nosa veciñanza e os nosos votantes teñen que coñecer a verdade. Conocer non un relato, sino a verdade, datos. E isto é un dato cronolóxico. Na nota vai todo explicado, todo o que se fixo por parte do PSDG. Logo a xente encontrará as súas conclusións. Se nos creen a nós, creen que é mentira e sabrán cual é o noso interés. Van a ser capaz de analizalo. Seguimos que a mão tendida, pero a único que lle pedimos é o que han aprobado a dirección, goberno de coalición, repartir as alcaldías. Eles dironnos unha proposta pechada, como tiña que ser xa quen iba a gobernar primeiro, quen iba a gobernar despois, como se iban a organizar as concellerías. Non só lle dixemos. Aí tedes a nosa proposta. 12 meses nós, vos o resto. Sentarnos, que é o que íbamos a facer ca dirección, sentarnos a negociar o reparto de concellerías e incluso quen iba a gobernar primeiro e quen iba a gobernar despois. Iso era negociable. Esos dir, trasladarnos unha decisión pechada. E o máis agraviante desa decisión é a que ter que renunciar ao noso candidato. Que nos aceptámoslo, porque é unha proposta razonable, cada un falla como quere. Iso é unha responsabilidade deles, pero que non temos forma material de poder asumilo.
Non temos ningún compañero que poda ejercer de alcalde. Ningún compañero. Entón, se eles saben que esa é unha realidade, que conleva a pensar? Levan a pensar que dicen sí, pero dicindo que non, como dice a canción. Hai maneiras de decir que sí dicindo que non. Pero, qual é? Sí, a unha condición inasumible. Se eles non buscan solución a esa condición, que nos digan qual é. E aceptámola. Volvo a repetir, aceptámola. Pero, bueno, é imposible que nos piden. É imposible de cumplir. Cualquier persona que nos pensamos en correr a lista, temos o problema de que non pode. Nos podíamos correr a lista con unha persona que está fora. Podía entrar Isaac ten que traballar. Pode dedicar unha hora ou dúas ao Concello. Xa o sabe, por iso se presentou ás eleccións. Pero o resto da mañá ten que estar alguén traballando. Non poden estar dúas persoas do BNG traballando no Concello e nós, ninguna. Hai que recibir a xente, ambos partidos. Temos que repartir os traballos. Desta maneira é imposible de cumplir. Por iso digo, é unha exigencia que chama a atención e que leva a meditar e a pensar cuáles son as verdadeiras intencións do BNG. Eu teño as claras, pero que a xente saque as súas conclusións.